Os empresarios da Pobra lanzan unha nova edición do Taller de IA. Desenvolverase o 7 e o 14 de xuño e nela mosarase como realizar automatizacións para mellorar o funcionamento dos negocios. As formacións impulsadas polas asociacións de empresarios locais para mellorar as empresas asociadas son unha constante. A patronal da Pobra pon en marcha un taller de IA, formación práctica que se impartirá en 2 xornadas para aprender a sacar o máximo rendemento á inteligencia artificial. A IA é superimportante, sobre todo para o tema de comercio, servizos e todo eso, para que axilicen eles, sabes, que ao final son como multitarea os autónomos e entón, sabes, queremos facilitarlle un pouquiño o tema. De feito, xa fixemos un anteriormente que tuvo moi boa acollida, de feito, os propios asociados nos dixeron se podíamos facer máis. Para obter máis coñecementos neste eido, este novo taller que se desenvolverá o 7 e o 14 de xuño está especializado en ferramentas. É dicir, incluso chegar a ter un axente cada un na súa propia empresa, é dicir, este non é un curso per se, é como un taller. Entón, a xente que veña xa vai a ter a posibilidade de implementar na súa empresa un axente co apoio dos ponentes e dos profesores. Unha das partes máis destacadas polos beneficios que terán os comerciantes será automatizacións reais, sabes, que é un pouquiño o que pretendemos, non só saber que é o que pode facer a IA, senón que cada un xa poda implementalo na súa empresa. Os propios empresarios solicitaron ampliar a súa formación nesta materia, polo que o taller está a ter unha boa acollida. No outro curso éramos como 20 algo e é todo un éxito, porque ao final é un domingo, son moitas horas e conseguir que a xente se apunte tamén, sabes, para ao final é o día que descansan e ainda así tuvo moi boa acollida. E este aínda vai por mellor camiño, é dicir que sí, que están pro a implementar a IA. O prazo de inscripción remata mañá mércores, polo que os interesados en participar poden anotarse chamando á Asociación de Empresarios. Formación que será impartida na sede da asociación por 2 profesionais na inteligencia artificial. É o mismo mestre que da primeira, do primeiro que se dou, pero a maiores trai a un compañeiro que é xa un pouco máis específico para implementar o que é a IA na funcionalidade de cada un dos comercios, exacto. Comercios, chamémolos empresas. Este novo taller está cofinanciado pola Xunta e polo Comercio Galego.